Bueno, boas tardes, moitísimas grazas por convidarnos aquí no Consello a falar de Roman Army. Cambiamos un poquinho a estrutura do programa, o motivo é que, non sei se saben, temos no Consello inauguramos unha exposición esta semana que se chama Galicia 100, que ainda non estén revolucionados e multiplicados, eu teño a sorte de ser o comisario, pero a sorte en algunhas cousas e a xenda moi ocupada en outras cousas, co cual vou meter que ir un poquinho antes e non vou poder quedar ao debate, xa que teño que estar a sete na sede da exposición. Imos comenzar logo un poquinho falando sobre a estrategia de divulgación científica levada a cabo en Roman Army. Para min é un elemento fascinante, é dicir, creo que en este momento hai datos bastante solventes que nos falan do incremento do papel da divulgación científica non só nos medios de comunicación en España, sino na toma de concienciación por parte dos científicos, non só de humanidades, senón tamén de calquer outro tipo de disciplinas. Hai un papel moi importante, unha concienciación moi importante de que é necesario comunicar os resultados dos proxectos, que é necesario transmitilos, e de alguna forma que se debe conectar coa sociedade de unha maneira máis intensa, por exemplo, que nos anos 90, nos anos 80. Isto se está plasmando en moitísimo tipo de actividades interesantes. Creo que a comunicación científica en España está nun momento de efervescencia total. E a primeira pregunta que nos ten que levar, e esa é a clave desde un punto de vista metodolóxico, é dicir, cal é o papel que debe xogar pois esta comunicación nun proxecto científico. E quería reflexionar sobre isto inicialmente a partir, digamos, de cal é o procedimento habitual, digamos, da comunicación tal como se entendía, digamos, en calquera investigación científica. Pensemos nun grupo de investigación que quere lanzar un proxecto de investigación, no que primeiro se pensa cal é ese proxecto, despois se busca o financiamento, se sorte se obtén de vías públicas ou por outro tipo de vías. Ese proxecto se desenvolve, se elaboran uns resultados, eses resultados se envían a algunha revista para ser publicados en forma de publicación e unha vez feito isto se inicia algún tipo de estrategia de difusión. Ollo, porque isto é importante, é dicir, non estou falando de divulgación, senón a veces se fai unha estrategia de difusión deses resultados publicados nunha publicación científica. Entón, este máis ou menos é o esquema habitual. Moitas veces se interrompe na publicación científica e a veces, en algúns casos, se dá ese paso adicional que pode deberse moitas veces á relación persoal entre o científico e un xornalista ou un medio de comunicación, ou que hai algún xornalista especializado que de repente ve unha publicación interesante un artículo interesante nunha publicación científica. Hai miles de factores que provocan, digamos, este tipo de cuestión. A pregunta é se podemos encaixar os procesos de comunicación en outras partes deste esquema de traballo. É dicir, se podemos incluir a comunicación dun proxecto científico en diferentes fases, en diferentes momentos, quizáis con diferentes finalidades, como unha parte integral ou estructural de todo este esquema de traballo. Porque se se fai, é dicir, isto de repente, non, a palabra revolución está moi gastada e tampouco é necesaria este plan, pero de repente cambian os esquemas de traballo deste tipo de procesos. Si en un proxecto como Roman Army, que tamén definiu José Costa antes, nos dábamos conta de que, de repente, a inculcar comunicación ou introducir comunicación dentro do esquema podía dar lugar a resultados moi interesantes que tivesen repercusións en cada unha destas fases de proxecto. E cando digo cada unha, digo exactamente en cada un destes puntos. É dicir, a pregunta é se en todas as partes se aplica o mesmo tipo de técnica e se aplica o mesmo tipo de sistema. E esa é a segunda idea. É dicir, se introducimos comunicación, de que estamos falando en cada momento. Que tipo de produto, que tipo de formato, que tipo de estrategia se debe aplicar en cada momento. Unha das primeiras ideas tamén que subxace en Roman Army e outros proxectos é que, efectivamente, digamos, non debe ser aplicado o mesmo tipo de comunicación, o mesmo tipo digamos, non se debe enseñar o mesmo tipo de produtos e nin sequera o mesmo tipo de estrategia en todas as fases do proxecto comunicativo, digamos, dun proxecto científico. É dicir, debe haber unha estrategia que incentive en cada momento, digamos, fases diferentes. Nos partimos, basicamente, de tres ideas. A primeira é fundamental e ten que ver co primeiro que falábamos, de entender que a ciencia é un proceso, non é un resultado. Isto é algo que eu reitero moito, pero creo que é fundamental e é moi importante, porque a imaxe que se nos dá da ciencia nos medios de comunicación
é esencialmente resultadista. Eu sempre poño o mismo exemplo, é dicir, estamos curando cáncer, o cancro sempre, non? É dicir, o cancro parece que se está curando sempre. Hai unha investigación que vai curar o cancro. E non sabemos que a ciencia non funciona así. A ciencia funciona a partir de resultados parciais que van a veces contradicindo a resultados anteriores, outras veces permiten avances. É dicir, a ciencia é un proceso máis complexo, máis fascinante e con máis vectores que únicamente un resultado final. E moitas veces, boa parte da frustración da relación entre científicos e xornalistas ou entre científicos e comunicadores se dá precisamente nas disonancias entre isto. É dicir, entre o que o científico estima como resultado da súa investigación e o que o xornalista estima como resultado da súa investigación. Entonces, nós queremos invertir este proceso. É dicir, negar isto é asumir que a comunicación non se centra en producir un resultado e que ese resultado ten que ser necesariamente resumible nun titular, etcétera, etcétera, e que nin siquiera eso é positivo, nin xenera máis audiencia. De feito, estamos convenciendo que non. Creemos que a premisa da comunicación é transmitir exactamente o contrario, que o interesante da comunicación é a metodoloxía e o proceso que leva a xenerar coñecemento. E que é precisamente nesta metodoloxía, neste proceso, onde podemos atopar os momentos máis satisfactorios dunha relación de comunicación entre científicos e unha audiencia. Non hai un punto final, senón que hai un camiño que pode ser percorrido. A segunda premisa é que se un proxecto científico se comunica, ou se Roman Army se comunica, a comunicación está orientado a xenerar interacción con outros asentes non científicos. A veces tamén científicos, pero para os científicos hai carnes establecidos. É dicir, a comunicación o que nos ten que xerar son oportunidades nun proxecto científico deste tipo. É dicir, posibilidades. En que se resumen as oportunidades? Estamos falando dun esquema moi amplio no que Costa antes avanzou algo. É dicir, crear unha estrutura de comunicación ao principio nos permite, por exemplo, crear un espacio de comunicación con moitísima xente que está en campo, que ve cousas en campo, que nos remite en campo e que nos permite falar, en certo modo, de algunhas premisas de investigación distribuída. É dicir, cando digo distribuída, digo que cando nós estamos sentando Roman Army, cando estamos explicando o noso proceso de traballo, estamos ensinando a outra xente tamén, en certo modo, ese esquema de traballo. É unha especie de educación pasiva sobre a metodoloxía arqueolóxica. Cando nos difundimos ese proceso de traballo, ensinamos a xente tamén a ver o territorio da mesma forma que estamos vendo nós. E isto xenera un ecosistema novo, no que recibimos moitísima interacción, recibimos moitísimos datos, e que, como poden ver, non afecta exactamente a esta parte de desenvolvemento, a esta parte de resultados, etcétera, etcétera. É dicir, esa interacción informal, dificilmente canalizable, con un público interesado que de alguna forma nos sigue, nos permite chegar a ese tipo de asentes. Outros asentes importantes desto teñen que ver, por exemplo, co esquema de financiamento. Esperemos que nos pindeiros meses isto de alguna forma fructifique, pero traballar nun proxecto que está vivo, que está visible, que avanza, que é posible seguir, cambia totalmente a relación cos asentes financiadores deste tipo de proxectos pensade, por exemplo, en promotores municipais, etcétera, etcétera. É dicir, por qué? Básicamente porque saben exactamente, desde o primeiro momento, cal é o esquema en que se move ese equipo de investigación. E a terceira premisa é que, cando falamos de comunicación, é un proceso que ten que producir produtos. É dicir, a comunicación é abstracta, pero o resultado da comunicación son produtos concretos que teñen un principio e un final. Sexa unha nota de prensa, sexa unha entrada de Facebook ou sexan elementos moito máis complexos. Pero son produtos comunicativos. E que, en relación ao que dicían previamente, é dicir, en como nos podemos chegar a outros asentes, eses produtos nos facilitan chegar a públicos moi distintos. Así que, digamos, en Roman Army, máis ou menos, poderíamos definir un esquema de fases de traballo que nos están permitindo, de alguna forma, ver como podemos introducir a comunicación nesto e como, de alguna forma, podemos estar vendo ter un observatorio privilexiado, de alguna maneira, sobre a relación entre o público, os científicos, nun esquema aberto. Non? O primeiro que traballamos foi na construción de identidade corporativa. Este é un elemento que nos insistimos moito, é moi importante, de feito, e dimos moitas voltas. Unha identidade corporativa, de repente, permite crear un perfil alrededor dun grupo científico. É dicir, nos permite crear unha marca e unha serie de valores, nos permite manexar a ese grupo como unha entidade. Non? No noso caso, a identidade corporativa nosa xira alrededor destes elementos. Este é o noso logotipo. Foi bastante
lle dimos unhas cuantas voltas, pero basicamente xogamos aquí con varios elementos, desde unha tipografía clásica hasta a presencia das portas en forma de clavícula, que moitas veces son determinantes a identificación de establecementos militares romanos, ou incluso a diversidade morfolóxica destes acementos, non? É dicir, nesta especie de baralla de naipes. A construción dun logo é un elemento que calquera entidade sabe que é determinante para marcar no futuro a visibilidade dese elemento. O segundo é a creación e a xestión dos repositorios de contido dese grupo. E aquí un elemento moi interesante, porque tamén, como Costa antes avanzaba, é dicir, en este momento a Internet se convertiu non só nunha vía de difusión, sino que de alguna forma canaliza o traballo e programa de alguna forma o esquema de traballo das persoas que están en él. É dicir, Internet de alguna forma programa o noso cerebro e a nosa forma de traballar e de producir. E de alguna forma orienta esa maneira. Entonces, un esquema de comunicación para nós pasa primeiro por currarse moito, é dicir, traballarse moito inicialmente, cales van a ser repositorios de contido que van a albergar toda a información dese equipo, antes incluso de que haxa resultados. E mantelo. O terceiro é definir un fluxo de comunicación, é dicir, saber a quen queremos chegar en cada momento, cales son os límites do que imos chegar, por exemplo, é dicir, poñamos un caso, é dicir, por exemplo, o equipo ten localizado campamentos que non están difundidos aínda, porque son espacios vulnerables. Entonces, quero dicir, un límite que se establece editorial na comunicación pasa, por exemplo, no noso caso, porque calquer achado, primeiro, se traballa, se investiga, se realiza unha publicación académica ou se presenta académicamente en un congreso, se está moi seguro del e despois se presenta. E a veces pode ocurrir que non se presente ou se espere un pouco porque ese lanzamento poda sufrir algún tipo de vulnerabilidade e se espere a traballar con ele. É un caso. Un obxectivo que vai ser moi importante en Roman Army cando empezamos a ter, por exemplo, os primeiros 12 meses, é que vamos a construir un coñecemento adicional con respecto á actividade científica, que quizáis ainda non somos moi conscientes do que nos permiten as novas tecnoloxías en términos de entender o público. Hoxe en día temos unha serie de ferramentas tremendamente precisas para coñecer como o público, a audiencia, a xente que accede aos nosos contidos, manexa eses contidos. E ese elemento nos está permitindo aprender de alguna forma cal é a relación da xente coa ciencia e con seus fluxos. Neste momento temos uns 6 meses de datos bastante ricos e cando cumplamos os primeiros 12 meses vamos a dispoñer de un ciclo anual moi interesante que nos vai permitir ter unha visión moi precisa de como a audiencia de Roman Army, é dicir, a xente que traballa con nós, digamos, a xente que accede ao noso contido, se comporta en relación ao que nós producimos. A nosa experiencia procede de bastantes experiencias anteriores. Nas que empezamos a aplicar modelos parecidos que pouco a pouco fomos trasladando aquí. Este é un caso de Torre dos Mouros, un xacemento en Carnota no que empezamos a traballar a idea de tempo real, por exemplo, e nos permitiu aprender moito sobre como comunicar. É dicir, en Carnota se traballaba con redes sociais, aínda non estaban tan extendidas como neste momento, e empezamos a darnos conta de que, por exemplo, a idea de comunicar, en este caso estábamos falando dunha investigación concreta, que era un xacemento concreto, comunicar en tempo real significaba traballar o tempo real dunha forma diferente. É dicir, necesitábamos construir tramas, empezamos a traballar con tramas que fixeran intelixible un proceso de comunicación científica nunha excavación arqueolóxica. No que ocurre realmente moitas veces tantas cousas que é moi complicado canalizalas para o público. Entón, empezamos a traballar, por exemplo, nunha idea de facer unha especie de diferido, esperábamos 24 ou 48 horas, ahora hasta antes de contar as cousas, para poder insertalas precisamente nesas tramas, nesa idea desas historias que a xente podía seguir en continuidade con respecto á historia. Por qué? Porque se non quedábamos directamente abafados pola actualidade diaria e non éramos capaces de comunicar exactamente a xente. Isto foi moi importante para nós, cando nos dimos conta de que de alguna forma podíamos equiparar o método científico á estrutura de tramas clásicas que se utilizan, por exemplo, na linguaxe audiovisual. Principio, nudo, desenlace. É dicir, e con plots, con guións intermedios. Eso podíamos equiparar moito o proceso, por exemplo, no que traballan os arqueólogos con ese tipo de esquema. E outra cousa que aprendimos, que aplicamos aquí, é que os formatos e as redes levan a públicos diferentes. E voulles poñer elementos e que non tiñamos que ter demasiados límites en este sentido. Este era un exemplo, é dicir, as primeiras hipótesis interpretativas
por exemplo, sobre esa excavación do Torre dos Mouros, deron lugar a un cómic. Se explicaron en cómic. E o cómic nos permitiu chegar, por exemplo, pensábamos o cómic estaba orientado ao público juvenil, pero no caso de Carnota, nos dimos conta de que o cómic tamén chegábamos, pois o vemos posteriormente, tamén chegábamos a moitísimo público dunha fransidade moito máis amplia, que o mellor non accedería a outro tipo de contido. Outro exemplo, por exemplo, este é un proxecto con Xurxo Allá nas Croas de Niñóns, nos dábamos conta de que producíamos vídeo, por exemplo, empezamos a traballar a producir vídeo diario a través alrededor da intervención, e nos dábamos conta de que o vídeo funcionaba, non obtiña grandes resultados de audiencia, pero de repente nos dimos conta que ese non era relevante que tuvera grandes resultados de audiencia, porque nos permitía chegar á terceira idade, o vídeo de internet. Por qué? Era algo inesperado que só se aprende a partir de un traballo de directo nun proxecto científico. Por qué? Pois porque, no caso, por exemplo, un castro é un espacio de difícil acceso para unha persona de terceira idade, e entonces, de repente, o vídeo permitía establecer un diálogo entre a xente nova que sí coñecía o lugar e podían, de alguma forma, acceder virtualmente ao que se estaba facendo no castro. Entonces, en términos cuantitativos da audiencia, este vídeo mellor non pasaba de 150 visitas, pero que 70 visitas eran da comunidade de vellos da aldea do lado, que accedían con seus netos, establecendo unha nova rede de interacción entre públicos e os arqueólogos e os científicos. Entonces, como digo, o que nos damos conta nos é que formatos diferentes nos permiten levar a públicos diferentes e que as cifras absolutas, nas que a veces a xente se confunde moito, pensa que as cifras absolutas non son tan importantes como as cifras cualitativas de a que se chega, con que público, en que lugar. A primeira experiencia que fixemos en Roman Army iba un pouco neste sentido. Ao que ven aquí un vídeo de YouTube, pero non un vídeo de YouTube no sentido convencional. Utilizamos diferentes elementos. E realmente podemos dicir que de alguma forma nos animamos a facer unha estrategia comunicativa en Roman Army a partir deste vídeo, que para que un vídeo en inglés sobre campamentos romanos do noroeste ten bastante bo éxito. Era un vídeo aparentemente convencional, pero apostando polo multilingüismo, tiñamos un montón de vídeos debaixo, un montón de, creo que está en 4 linguas, se non me equivoco, pero despois empezábamos a ensayar que a idea de que realmente hoxe en día podemos chegar a un público moito máis amplio e ofrecerlle cousas dunha forma diferente. Un caso era este, é dicir, este foi un vídeo producido para un congreso científico académico, pero no que nos dimos conta de que podíamos producir este vídeo a nivel destinado a un público académico, pero chegar a máis xente, por un lado, a través da traducción multilingüe no mesmo visor, que eso nos interesa moito, pero despois, a partir de algo bastante interesante, que era aplicar comportamentos interactivos no vídeo. Este é un caso, vamos a ver. Aquí se describe o xacemento, aquí se poden ver a interpretación, a fotointerpretación do xacemento, etcétera, etcétera, e o vídeo interactivo nos conectaba con ficheiros KMZ que permitían abrir en Google Earth o espacio mismo no que estaba vendose podía levar o usuario directamente ao lugar do que se estaba falando. No momento no que se pinchaba no KMZ, o vídeo para automáticamente e te conduce a outro lugar no que o usuario pode explorar directamente ese espacio. Un público, quizáis un público académico non precisa deste tipo de ferramentas, pero facer este tipo de cousas nos permitía conectar con unha audiencia nova, reaproveitando con pouco esforzo o contido destinado a ese público académico. Entonces, formatos permiten chegar a públicos. Un segundo aspecto, neste sentido, foi a web, que a facemos evolucionar bastante. Esta é a segunda, digamos, versión da web e a nosa idea, xa estamos realmente pensando na terceira ou na cuarta versión, moi orientada un pouco exactamente o mesmo. É dicir, os criterios de Roman Army é que as publicacións académicas están en academia.edu. E o que aquí facemos é comunicación para un espectro máis amplio de xente. É certo que utilizan, digamos, tamén, por suposto, profesionais do ámbito da arqueoloxía e da historia, pero dividimos o esquema de traballo. É dicir, se as publicacións se van para academia.edu, que é onde está o maior núcleo de profesionais a nivel científico, que é o que temos que contar aquí. Entón, pouco a pouco, estamos diversificando e non falamos só nos nosos proxectos, sino que a veces introducimos contidos que van nese ámbito temático. Por exemplo, falamos das novelas de romanos e a súa relación coa historia e coa realidade.
Por certo, un dos contidos con máis éxito. O Facebook, o que lle damos de comer con bastante frecuencia, que nos permite perfilar un poquinho cal é a audiencia en este momento. Non? Como podemos ver, este é un esquema que nos está falando moitísimo de como se consume información en este momento científica en Facebook. É dicir, o que ven ali son golpes moi derivados da publicación. E isto é unha reflexión que nos leva a como, de alguna forma, vai ser o impacto da comunicación científica nos vindeiros anos. Como ven, é unha especie de cordillera con grandes picos e con grandes vacíos intermedios. Isto é o que vai a ocurrir coa comunicación científica nos vindeiros anos. Cada vez o consumo de información é máis corta e a fidelización do usuario menor. Depende especificamente do contido. Así que se ti non formas unha comunidade grande ao longo do tempo, o impacto dunha publicación única vai ser tremendamente reducido. Porque non vas a ter unha comunidade a que poder leválo. Necesitas alimentar e facer medrar unha comunidade ao redor do teu proxecto científico durante moito tempo para conseguir que teña impacto. Imagínase que todo isto, é dicir, cada unha destas cousas se corresponde, depende, pero a maior parte delas se corresponde a unha nova publicación de algún membro do grupo, de algún congreso, etc. Si esta persoa fixera de forma individual, o seu impacto sería tremendamente reducido e moito menor. É dicir, non podemos construir unha comunidade científica únicamente para un resultado. Hai que construíla para un espacio moito máis grande, porque os consumos van a estar mediados por isto. Esta é unha cosa bastante curiosa que nos fala sobre o consumo deste tipo de información arqueolóxica. Estou convencido, por exemplo, que se isto fose de outro tipo de contido, quizás sería diferente. Como poden ver, temos unha cantidad de machotes bastante importante dentro da audiencia e está moi orientada a nivel de xénero e, por suposto, está moi orientada a nivel de segmentos de idade. O cal é un problema xeral de todo o que ten que ver con cultura. É dicir, este gap, esta fractura que poden ver aquí entre a xente de 18 a 24 anos, é dicir, universitarios, xente que chega a estos 24 anos, e o posterior é absolutamente similar en calquera proxecto cultural que coñece moitos. É dicir, hai unha fractura brutal. Nós aínda non fomos capaces de superala. E, se yo digo francamente, a verdade é que non teño nin idea de como facelo. Non teño nin idea de como facelo, pero isto se repite aquí, pero que se repite fora da arqueoloxía. É dicir, cultura galega non é exactamente así, ten máis público, pero tamén se aprecia claramente a fractura, pero é que calquer proxecto que conozo ten esta fractura. É dicir, e isto nos fala un pouquiño de en este momento onde estamos e nos fai reflexionar de onde deberíamos chegar e que o que non facemos ben ou que o que non conseguimos hasta onde temos que chegar. Pero estas preguntas son importantes porque nos desvelan cal é o público que chegamos. E nos teñen que facer preguntas sobre como nos temos que comportar con ese público. Cal é o futuro en Roman Army? Nos vindeiros vamos a seguir combinando microcontidos, pero cada vez nos preocupa máis, e espero que podamos facelo nos vindeiros meses, empezar a incardinar o desenvolvemento da investigación con unha produción de contidos moito máis amplia. É dicir, a prospección debería ser, ou por menos, determinados traballos arqueolóxicos deberíamos tomalos en perspectiva como esquemas nos que pudiéramos producir relatos moito máis amplios alrededor da investigación. É dicir, poder sincronizar e combinar moito máis o que produtos moito máis complexos. E avanzar, de alguma forma, reflexionar en como contamos este tipo de elementos. Quería poñerlles un momentiño, un minuto e medio de un documental da BBC que vai exactamente sobre o noso ámbito de traballo. A mí me fixo pensar moito, non teño un xuizo totalmente definido sobre el, pero me fixo pensar moito sobre a forma na que a veces se comunica o mundo romano e a forma na que se pode orientar. Vamos a poñer un minuto e medio nada máis. Non sei se teño audio. The most powerful army in the world arrived here. A land of strange tribes and savage beasts. A place called Caledonia.
they would have terrorized the locals. They believed that they had a divine right to rule. The mighty Roman legions had conquered all before them by warfare, repression, bribery, genocide. But when they got to here, they stuttered to a halt. For over 300 years, the tribes of northern Britain proved the most frustrating and formidable of adversaries. I'm Dr. Fraser Hunter. I'm an archaeologist. I've spent 20 years uncovering our earliest histories. The Roman invasion fascinates me. How a voracious superpower took on the tribes of Iron Age Scotland. A conflict from ancient history. Y esto aquí veo que me interesa. A conflict that resonates with our own world. This was a battle of empire against insurgency. A battle of control, of division, of conquest. Tales from the edge of empire. The story of Rome's final frontier. Cando vin este documental por primeira vez, un documental da BBC, quizás me pasou o mismo que lles pasou a vostedes. Me quedei sorprendido ca linguaxe e cos términos que utilizaban. E aquí nunca vira empregados para a mesma situación. Xenocidio, traición, de repente apareceu Afganistán, despois, se ven o documental, que yo recomendo inteiro, se fala sobre as guerras, a relación entre as guerras asimétricas, entre diferentes tecnoloxías, que é o que ocurre cando hai un gran poder, poderes pequenos locais, se leva o mundo actual, se xoga con el. Esa cuestión sobre a linguaxe que utilizamos, e a narrativa que utilizamos para contala é quizás un dos aspectos máis perturbadores para mí. É dicir, hasta onde se pode chegar e que se pode contar. E creo que un foco de debate incluso dentro do propio grupo e un aspecto moi interesante que explorar. É dicir, ata que punto as palabras nos aproximan e nos separan ese conflicto e como podemos descubrir. Entonces, traballar con él. Ese, para mí, vai ser un dos grandes retos no futuro. Conecta co que dicía Costa ao final, do outro, como se ve o outro e como se describe un conflicto. E simplemente darlle as gracias e espero que podamos continuar falando disto no debate, ainda que eu non estea. Moitísimas gracias.